A ver se adiviñas a onde te levo desta. Van pistas. Trátase dun lugar que ten souvenirs ou recordos específicos para hispanofalantes. Unha cidade que foi capital comercial europea pola importancia do seu porto, e que tocou a gloria e a decadencia máis absolutas en só un par de séculos. Hoxe, a súa arquitectura e o seu casco histórico parecen detidos no tempo. Que, xa sabes? Veña, vai a última. No episodio de Viaxantas imos dar un paseo medieval. Comezamos! Correcto. Neste episodio 10 xa a mi madriña, imos ata Bruxas, ou Bruges, como din os locais. E quero comezar precisamente cun apuntamento toponímico, porque, aínda que para nós pareza que imos falar dunha cidade encantada, con historias de meigas e feitizos, o certo é que nada ten que ver isto coa orixe do nome que lle puxeron os vikingos fundadores deste lugar. Eles chamaronlle Briga, algo así como porto ou lugar de amarre. Iso en flamengo derivou en Bruges e os españois traducirono de oídas como brujas, bruxas. Así que sí, se ti visitaches esta vila e mercaches unha meiguiña divertida como recordo da túa viaxe, sinto decirche que pouco teñen que ver as meigas neste conto. Pero vayamos ao que importa, porque debo confesar que para min Bruxas é unha das cidades máis fermosas de Europa. Ten un encanto especial, quizáis porque ten unha morea de pequenas rúas que parecen doutro século, porque aínda que ten moitos espazos pensados para o turista, entra nesa categoría de lugar bonito, con moita historia, con adoquíns e edificios coidados, que ainda non perderon de todo a esencia do que foron, pero tamén con pontes e con algúns espazos verdes para camiñar e camiñar. Bruxas é a mostra máis clara do paso dos anos nunha cidade que foi de ouro, literalmente grazas aos seus canais que conectaban a vila facilmente ao Mar do Norte e permitían pois o tránsito de mercadorías, o seu almacenamento e tamén facilitaba a compra-venta internacional. Un lugar no que se orixinou o concepto de bolsa de valores e onde os países máis importantes de Europa na época tiñan unha especie de representación diplomática que convertían a vila pois nun ir e vir de acentos e linguas diversas. Isto contano moi ben todo no Historium, un museo que se atopa na praza principal de Bruxas, a Grotemarkt ou Praza do Mercado, e no que tiran de recreacións audiovisuais e tecnoloxía 3D para levarte ao século XV e fano da man dun rapaz da vila que che vai contando diferentes experiencias, como foi cambiando a vila, un pouco un paseo pola historia contada a través desta personaxe. A entrada é, pois, careira, pero, se tes tempo e che apetece, non está mal como experiencia un tanto cinematográfica, non? E de sentidos. Ali contanche a época dourada, pero tamén o inicio da decadencia da vila, que entre outras cousas se debeu, pois, a que toda a porcallada de Bruxas ia parar os canais, como se fose un basureiro local. E claro, co tempo, pois aquilo fíxose innavegable. Ata que, claro, o porto de Amberes, xogando, máis ao norte, lle quitou o posto como porto internacional de referencia. Ben, Bruxas, a Venecia do Norte, como tamén se lle chama, pasou de ser a cidade máis rica do país a máis pobre en só cuestión de 3 séculos. E niso reside tamén parte do seu encanto, porque nos tempos bons erixiu fermosos edificios con láminas douradas para decorar as paredes, competindo uns gremios, os donos do poder local na época, zapateiros, panadeiros, sector téxtil, por ver quen tiña a sede máis fermosa, quen poñía máis ventás ou máis chanzos no tellado. E isto tiña truco, porque na época había un imposto que taxaba os chanzos e as fiestras das casas. Entón, os máis adiñeirados, para darse a ver, engadían vitrais ou pequenos recadros extra, ou estes característicos chanzos puntiagudos que vemos nos tellados dos edificios como símbolo de riqueza. Era unha competición de a ver quen daba máis, que hoxe é característico da arquitectura belga. En moitas das súas prazas principais, onde se concentraba o poder económico, pois aínda podemos velos. Que pasou? Que cando viñeron as vacas fracas, todo o mundo pasou da vila. Non investiron, non tiraron vellos edificios para levantar outros novos, así que esas bellas xoias flamengas quedaron atrapadas no pasado, ata que o turismo lles devolveu o esplendor.
Xa vos digo, é unha cidade ideal para ir con alguén que che poida contar a historia. E para iso, pois, recoméndovos moito os famosos free tours, que é un concepto, pois, de guías á vontade. Xente que che explica e te guía pola cidade. Normalmente son tours de 2 ou 2 horas e algo, aos que te podes apuntar por internet, ou mesmo no momento, se ves que non teñen moita xente ou non é un lugar moi turístico. Eles vante levando, non, polos principais atractivos do lugar e contándoche pois as peculiaridades que ten. Despois ti pagaslle en función do que che pareceu a explicación, o sea, non hai un prezo fixo, pode ser dende 5 10 euros ata o xeneroso que podes estar ese día. Eu fixen en varios lugares de Europa e tamén en América e a verdade é que creo que paga a pena, porque ademais levante a algún lugar para degustar produtos típicos, en Bélxica por suposto chocolate, e incluso che poden dar consellos de lugares para icear, para tomar algo, boas vistas, imperdibles da cidade aos que aínda non fuches, en fin, unha boa opción para coñecer mellor o lugar que visitas. Bélxica é ademais un país pequeno, cunha superficie só un pouquiño superior á galega, polo que dende a capital, Bruselas, no centro do territorio, estás moi preto de todas as principais cidades do país, e incluso dos países veciños. Para ir a Bruxas, chega con coller o tren nalgunha das principais estacións da capital e en pouco máis dunha hora estás na cidade flamenga, listo para comezar o teu paseo. O casco histórico está moi preto da estación de Bruxas, polo que máis fácil imposible. Vese perfectamente nun día, incluso hai xente que vai por mediodía, pero eu debo confesar que quedar unha noite ali é algo que debes facer se tes tempo. A cidade cambia totalmente cando cae o sol e comezas a vivir a Bruxas nocturna, coas súas luces e co ambiente que hai nas rúas, nas cervexarías, nos restaurantes, comendo no exterior se o tempo acompaña. Si, xa sei que ca restriccións todo o mundo está na terraza, pero entendédeme. Esperemos que o virus pase dunha vez, que a pandemia remate, que podamos volver á normalidade. Pero, mentras pasa, ponte cómodo ou cómoda, colle algo rico de beber e goza deste paseo narrado a unha cidade medieval. Lista? Listo? Ben, pois nada máis saír da estación xa notas a tranquilidade, os espazos amplos e dependendo da época do ano, pois os turistas, claro. Se botas a andar, só precisas cruzar a estrada e xa comezarás a ver as rúas empedradas. E tamén como o estilo das casas pois vai pasando de fachadas máis novas, con liñas rectas e contemporáneas, a frontes que zumegan historia. É unha cidade para ir só, con miles de actividades que non deixarán que te aburras. Tamén é unha cidade para ir en parella, romántica, con detalles fermosos en cada fiestra, en cada negocio, con restaurantes pensados, non, para que haxa ese ambiente pois un pouco tamén máis íntimo. E tamén é unha cidade para ir con amigos, divertida, con locais moi interesantes, cheos de xuventude, teñas 20 ou 50 anos, iso é o de menos. Por que vos dixen entón que era un paseo medieval? Ben, pois porque as casas, as construccións, transportante a outra época, con madeiras e pedras gastadas polo paso do tempo e polo clima, claro. Porque a cidade aínda conserva 4 portas medievais propias de calquera filme de época. E porque, en canto te adentras un pouquiño no casco antigo, o primeiro que escoitas é o son das ferraduras dos cabalos que tiran por carruaxes para quen cansa de andar e prefire percorrer a cidade sentado ou sentada. E si, os coches de cabalo apodéranse da zona centro na tempada alta. Hai dúcias. E si, claro, en zonas fede, que os pobres animais, pois, teñen que facer as súas necesidades e non diferenzan entre campo e zona centro, como é normal. Polo demais, como estar dentro dun conto de fadas con Starbucks, con Pizza Hut, con Zara e demais polo medio. Na túa primeira parada, seguro que sacarás a cámara ou o teléfono móvil para capturar os canais xusto cando unha das embarcacións nas que pouco despois ti mesmo percorrerá os canais. É un dos principais atractivos da vila. E non te preocupes polo que falamos antes, porque xa hai anos dragaron os canais para sacar toda a porcallada que había no fondo. Aínda se poden ver nalgúnas casas unha especie de tubos ou espazos que ian dar a auga precisamente. A viaxe paga a pena porque te leva a zonas da cidade diferentes, mudas de perspectiva e tanto as cores como os edificios pasan a ser protagonistas. Se vas ao solpor, o contraste de cores é espectacular. A min, ver pasar esas pequenas embarcacións capitaneadas por un señor uniformado de branco cal capitán de iate, a verdade é que me lembra os anuncios de perfumes italianos, nos que se vende luxo, exclusividade, elegancia. Tutta la mia vita sei tu. Despois, claro,
ves as 15 ou 20 persoas que van a bordo e xa perde un pouco. Pero máis alá dese toque de humor, é interesante. O capitán tamén aproveita a viaxe para contarche un pouco do que vas vendo, que sempre axuda. E tranquilos, que en Bélxica falan de todo, chapurrean de todo, aínda que nesta zona do país falan máis flamenco que francés. Digamos que teñen un pouco de tirria por estes lares á lingua gabacha. Ben, é posible que despois desta parada chegues a Grotemark, a famosa praza principal onde está o Belfort. Un impoñente campanario que servía na época pois para marcar as horas de traballo, avisar dos incendios, de ataques. Xa sabedes que no medievo lleía moito iso das batallas e as guerras. O Belfort podes visitar. Unha vez máis, non é barato e normalmente está bastante solicitado. É unha torre altísima que data do século XIII e que, por suposto, é patrimonio da humanidade. As vistas son impresionantes, pero hai que subilo. 366 chanzos, nin máis nin menos, para chegar ata a cima. Pero por sorte, para facelo máis levadeiro, polo camiño vanche poñendo regaliños en forma de notas históricas. Por exemplo, ali é onde se garda a documentación e selos da época medieval. Hai uns cofres moi grandes que teñen como 20 candados e as súas respectivas chaves, obviamente, que na época se repartían entre os poderosos. Polo tanto, non se podía abrir se non estaban todos presentes. Bo sistema de caixas fortes que tiñan para evitar conspiracións e estas cousas. E ollo, atento a ver se toca, porque hai un campaneiro que fai repicar as 47 campás deste monumento. Os domingos pola mañá mesmo se fan concertos con música actual. Eu a verdade é que nunca estiven, pero menudo espectáculo. Todo o mundo recomenda. Escoitad este fragmento. Para min tamén é un dos lugares fundamentais de Bruxas. Nesa mesma praza do mercado é onde se atopan as casas gremiais que che mencionei antes. Fronte a elas, o Pazo da Provincia, un fermoso edificio neogótico que se dedicaba ao comercio de panos, un dos elementos máis típicos da zona, e unha das fortalezas tamén da Bruxas rica, digamos. Aquí o comercio téxtil foi moi forte e importante. De feito, no Grotemark, xusto diante do Pazo, celebrábase antigamente un famoso mercado de las. Hoxe hai postos de artesanía, embutidos, chocolates, unha vez por semana. Pero ademais de pasear, na cidade hai tamén unha morea de museos. Está o do chocolate, o Museo da Tortura, o da Cervexa, museos de arte, bueno, e moito máis. Eu vou ir falando de algúns lugares que me chamaron a min a atención, pero por suposto sentidevos libres antes de visitar Bruxas de, curiosear un pouco na rede e ver o que vos chama máis a vosa atención. Unha delas é para min a Basílica do Santo Sangue, que foi un deses lugares que me impresionou moito. Está prácticamente escondida, nunha esquina pegada ao coxeo consistorio de Bruxas. E si, o nome da basílica é revelador, porque contén unha reliquia que supostamente trouxeron os cruzados a Bruxas nun recipiente que se supón que trae a sangue de Cristo, calo menos unhas gotas. A verdade é que nunca sabreu, entendo que tampouco se investigou, así que podría ser sangue ou outra cousa. A capela construíuse no século XV e a verdade é que é moi fermosa, tanto no interior, chea de detalles dourados, como no exterior, que para nada dá a impresión de ser un edificio relixioso, porque está nunha esquiniña agochado e a verdade é que, xa digo, chama bastante a atención. Outra cousa moi interesante é que as catedrais belgas son auténticos museos, con obras de arte tan importantes como, por exemplo, a Madonna de Bruxas de Miguel Anxo, e que conserva o Museo da Catedral da Nosa Señora. Esta catedral, ademais, ten outra peculiaridade, que é que conserva unha das torres feitas de ladrillo máis altas do mundo. En total, 115,5 metros. Que vos parece? Por outra banda, están tamén as Casas da Caridade, que basicamente é un espazo que o gremio dos artesáns ideou para darlle aloxamento aos anciáns da súa época, ás viúvas, aos orfos, e que hoxendía basicamente é un parque no que aínda se conservan estas casas nas que viven adultos maiores, que basicamente se respira moitísima calma, o sea, é super tranquilo, a entrada está conectada por unha ponte co outro lado
do canal, entón, bueno, pois é unha fermosa entrada característica tamén de Bruxas e ademais moi no centro, o sea, moi pretiño da Grotemar. O casco histórico en realidade é pequeno, entón visítase bastante rápido, pero bueno, ten todos estes detalles que chaman a atención. Pero neste percorrido turístico faltame algo fundamental. E non é o chocolate, nin os deliciosos gofres artesanais, nin sequera a carbona de Flamand, un guiso calórico tradicional típico de Bélxica que vos animo a probar se tedes oportunidade. Pero claro, no país da cervexa faltanos visitar pois unha fábrica, non? Unha fábrica que ademais está ligada á historia de Bruxas de xeito moi especial, con lenda medieval incluída, A marca que hai detrás é de Halveman, perdoade pola pronuncia, e digamos que un dos elementos máis característicos, ainda que ten varias submarcas, unha delas é un arlequín como símbolo, non? Como logo, moi colorido. E por que tan especial esta fábrica? Ben, pois porque unha está no corazón da vila, o sea, no mesmo centro da vila. E conta a lenda que o emperador Maximiliano de Austria, cando toma posesión destas terras, parece que non tiña moi boa relación cos paisanos, así que estes deciden facerlle unha festa chea de bufóns, de persoas con aspecto de tolo, para pedirle que construíse un manicomio. Que lle responde Maximiliano? Pechade todas as portas de Bruxa que xa tedes un manicomio. Basicamente chamoulles tolos. Dende entón, pois aos habitantes desta vila chamanlle os locos de Bruxas. Bruxsotten, que lle dá nome precisamente a unha das cervexas desta marca. Pero bueno, non rematai o conto, porque o pintoresco da historia é que, claro, coa industrialización e a comercialización en masa desta cervexa, pois nunha etapa xa máis moderna, complicábase moito que os camións puidesen entrar nunha cidade que ademais é patrimonio mundial, non? Porque se estropeaba o empedrado, competían cos turistas, etc. Así que fixeron? Pois ben, conservaron a produción no centro da vila e construíron, pedindo axuda dos veciños, iso sí, unha planta embotelladora ás aforas da vila, coa axuda dunhas tuberías que transportaban pois este líquido dourado de cebada ata esa nova localización. Pero claro, como convences ti aos veciños de que apoien pois algo privado, non? Un emprendemento privado. Pois ben, para lograr o apoio, dixéronlle que todas aquelas persoas que participasen nesa nova construcción, digamos aportando diñeiro, etc., para facilitalo, terían acceso ilimitado á cervexa a través dun grifo como da auga, fresca e directamente ás súas casas, pois desta cervexa. E hoxe en día, a verdade é que segue a ser un misterio, é dicir, conta a lenda que hai un montón de veciños de Bruxas que aínda teñen acceso a eses grifos de cervexa directamente, non dende a fábrica ás súas casas, barra libre no sentido máis amplo. Que vos parece? Vos votaríades por esta fórmula? A verdade é que a marca ten varias opcións, non? Pero unha delas, a min recórdame un pouco, non che vou dicir que igual a Estrella non se toca, pero ten un toque coa Red Vintage de Estrella Galicia. Así que, se vos pasades por aquí, ou se atopades en Galicia, que eu teño visto esta cervexa en Galicia, a Bruxsot, pois probádea. Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Pois xa estamos a chegar ao final deste percorrido porque só me falta mencionarvos un paseo máis tranquilo, lonxe do rebumbio turístico e que ademais nos achegará a algunhas desas portas medievais que aínda se conservan. Trátase dos 4 muiños de ventos de Bruxas, construccións rectangulares moi particulares, moi peculiares, que só teñen contacto co chan grazas a unha escada de madeira. Só un destes muiños segue a moer hoxe en día e se pode visitar. Están emprazados nun longo parque, polo que o paseo é moi apetecible para sentarse a ler un pouco, merendarse vas con cativos, ou mesmo dar un paseo en bicicleta, algo tan típico non nestes países do norte, tanto en Bélxica como nos Países Baixos, etc. No camiño dende os muiños cara á estación de Bruxas atoparás todas as portas e murallas medievais que aínda conserva a cidade, por se che apetece continuar o paseo xa indo de retirada. Xa sei que xogades co tempo, pero, un pouco en función do que máis vos apeteza.
Unha cousa importante que debes saber é que os invernos en Bélxica son fríos e hai demasiadas horas de noite, digamos. Pola contra, se vides na primavera ou no verán, aínda que vos poida tocar un mes chuvioso, como a este mes de maio, o certo é que tedes día ata as 11 da noite, case. E iso permite que vexades moitas máis cousas nun día. Outro pequeno consello para que aforredes durante a viaxe. Os billetes de tren están subvencionados durante as fins de semana e os festivos aquí en Bélxica, saen ao 50%, así que só pagades un dos traxectos. Digo para que o teñades en conta, especialmente aquelas persoas que viaxen en familia ou en grupo ou que vayan, cun presuposto un pouquiño máis axustado. Ben, agardo que vos gustara este paseo por unha das xoias do corazón de Europa. En Bélxica é onde eu estou a vivir agora, así que seguro que escoitaredes falar de máis curiosidades deste país en vindeiros episodios de Viaxantas. Se vos gustou, suscribidevos na vosa aplicación preferida. Estamos en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast ou en Google Podcast, para non perdervos ningún episodio. Lembrade que tamén podedes suscribirvos á nosa nova canle de Telegram para que vos avisen canto saia un novo Viaxantas. E nós xa sabedes que voltamos cun novo episodio o Corremundos en 15 días. Mentres, vémonos e intercambiamos impresións viaxantas nas redes sociais. Adeus.